foi unha experiencia que creo que debería ter todo o mundo, para ver os pros e os contras de todo o que se coce dentro do Concello. Era unha experiencia moi bonita, que che fai, que non sei, son cosas moi distintas as que che fai sentir estar aquí. Pero, bueno, moi agradable. O grupo de goberno, pois, que vou dicir, somos unha piña, todos ainda, é unha boa experiencia. A Asamblea dos xoves que ven, pois, non estaría ratificada a candidatura, e non é a única candidatura que encabezo eu. O que dixo antes se vence, que é un pouco darlle unha volta de folla e facer outro grupo de traballo, que, bueno, outro non é que non funcionase, o que pasa que, claro, teníamos o mellor un pouco máis limitada a actividade, pero agora, con a xerencia, que vai retomar todo, incorporarse novos membros, cando se é aprobada a candidatura na Asamblea Local, e intentamos darlle un empuxe ao Consello Local, propiamente. No, vamos a ver, de momento a área que vou desempeñar non está determinada, precisamente aproveitamos este momento, porque por dous motivos. Un, porque en vísperas de eleccións, a salida de Inés é necesaria, porque é necesario seguro para a organización a nivel local e máis nos momentos que estamos vivindo, e sobre todo pelas proximidades das eleccións. Pero despois tamén porque en agosto, como ben dixe Bencio, hai actividade a nivel da administración, baixa bastante, darános tempo xa lo hemos falado, pero, bueno, a organizarnos, non sei se valoraremos se hai que fazer unha distribución de áreas, se asumirías as de Inés, pero, bueno, son cuestións que ainda temos un tempo prudencial para valorar, buscando sempre o mellor, claro, para o grupo municipal e para Carballo. Vamos a ver, a ilusión, por supuesto, pero a parte, sobre todo, con responsabilidade. Non é algo... No meu caso, é un compromiso, non só político, senón tamén personal, que o grupo, que a xente que conforma o grupo, é o BNG de Carballo, sobre todo a nivel nacional. Por lo tanto, ilusión toda, e a responsabilidade a máxima. Pero reunímonos todas as semanas, ¿no? Y, bueno, como digo tú, el roce hace el cariño, y a verdad que estamos, por lo menos, unha responsabilidade que me corresponde, pues moi satisfeito do grado de sintonía e de traballo que se conseguiu no Grupo Municipal de Goberno. É moi